Para todos aqueles que non me conocen, son Margarita Terreiro, son daqui da parroquia de Trago. E, bueno, dicirvos solamente que estou moi orgullosa de volver a formar parte da candidatura do BNG de aquí de Coristanco, outra vez máis. Tamén que agora, para levar adiante o noso programa, fai-nos falta outra cousa máis, que é o vosso apoio o domingo día 22, que votedes ao BNG. Agora vamos explicar o noso programa unha rapaza moi nova, pero con moita experiencia, porque xa foi responsable de Galiza Nova na comarca de Bergantiños, é licenciada en Filoloxía Galega e actualmente traballa no Parlamento de Galiza. Ela é Laura Mariño Terreiro. Semana e media de campaña, estamos xa ao borde do fin de campaña, e despois dos mítins que levamos feitos en diferentes parroquias, podemos confirmar o que pensamos aquel día. O ansiado e necesario cambio de goberno en Coristanco será unha realidade o próximo 22 de marzo. Desde o BNG levamos anos traballando para que este cambio sexa posible. Recordo-vos que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego leva 16 anos en Coristanco. Non somos uns recén chegados neste concello e este é un dos nosos avais, a experiencia e o coñecemento das necesidades de Coristanco e dos nosos vecinos. Desde o BNG non queremos ter o vosso voto a través de bolígrafos, gorras ou outro tipo de regalos. Nós ofrecémosvos algo moito máis valioso. A nosa ilusión, o noso traballo e o noso compromiso para todos e cada un de vós. Fixémolo como oposición e farémolo como goberno. Presentamos un programa para dar resposta e solucións aos problemas de todos e non só dos poucos. Para gobernar para todos e non só para os de sempre. O noso objetivo prioritario será as necesidades de todos e cada un dos nosos vecinos. Que apostemos pola mocidade non significa que desatendamos a terceira idade ni moito menos. Tamén os nosos maiores teñen un papel fundamental no noso programa. Somos conscientes de que a poboación de Coristanco ten un alto grau de envellecemento e que tamén a xente maior está deixando o noso concello para ir vivir xunto dos seus fillos e non quedar sós. Por iso, urxe a construción dun centro de día, un verdadeiro centro para os xubilados e un descanso para as persoas encargadas do seu cuidado, que en moitos casos, sobre todo no caso das mulleres, mesmo teñen que deixar os seus postos de traballo. Podería comentarvos máis cousas relacionadas co deporte, coa educación, co cuidado do patrimonio, pero creo que estas propostas son unha boa mostra do que queremos facer en Coristanco. E vos só pensade unha cousa, reflexionade. Queredes seguir coa política da farola, do bacheado e dos favores persoais? Ou queredes un centro de día para beneficio de todos ou a piscina climatizada? Acaso non merecemos os veciños e veciñas de Coristanco os mesmos servizos que o resto dos concellos da Redonda? Estou segura de que nos seus mítins Plagaro segue a prometer a escola infantil, o centro de día, o parque empresarial. Pero de verdade seguides crendo na palabra dun alcalde que o único que fixo en 20 anos foi prometer, prometer e prometer. Bueno, tamén tivo tempo para fundir o concello e últimamente parece que ten tempo para a música e que fixo méritos para que acollera unha famosa orquesta da Costa da Morte. Veciños, veciñas, non soñedes porque este soño colectivo que levamos 20 anos esperando será unha realidade a noite do 22 de maio. Chegou o momento de cambio, coa vosa forza en Coristanco temos alternativa, temos futuro, temos Bloque Nacionalista Galego. Bueno, un home que case non precisa presentación, foi durante 12 anos portavoz do BNG do Congreso dos Diputados e actualmente é membro da Executiva Nacional do Bloque Nacionalista Galego. É Francisco Rodríguez Sánchez. Moi boa tarde. Desde logo é para min un motivo de satisfacción e de orgullo participar neste mitin do Bloque Nacionalista Galego en Coristanco e despois das palabras que me precederon
moitísimo máis, porque vexo que hai mocidade, que hai mulleres, que hai persoas que teñen unha grande fidelidade á causa de Galicia e que efectivamente o seu traballo a longo de anos está dando os seus frutos. E precisamente gostaría de comenzar por aquí. Se alguén hai 20 anos lle preguntase en Coristanco se había posibilidade de desplazar do goberno municipal ao Partido Popular, seguramente diría que era unha quimera, unha especie de propaganda destes señores que son capaces de, con seu idealismo, ver branco onde hai negro. Sin embargo, esas condicións se están dando neste momento, estánse criando neste momento. Entón, a mí me gustaría que ustedes pensasen que na vida sempre pasa isto. Cousas que nos parecen imposibles nun momento determinado da nosa existencia acaban sendo non somente posibles, sino inevitables. Prodúcense porque é necesario que se produzan desde o punto de vista dos intereses mayoritarios. Pois a partir deste exemplo que se refire a Coristanco, o que parecía imposible vemos que vai ser inevitable, gostaríame que razonásemos un pouquiño sobre a situación do mundo que estamos a vivir e, en particular, de cal é o papel do noso país. Pero mesmo aquí na comarca poden ver, desde puntos de partida moi negativos, como se evoluciona en Carballo ou como se evoluciona en Zas. Alén xa do trato e da talante e da forma de ser dos propios alcaldes que, sin dúbida, como persoas galegas e demócratas, están obligadas a tratar ben aos seus veciños, a ser como hai que ser e a respeitar, sobre todo, o seu propio país. Pois ben, eu estou para asegurar que en Coristanco este cambio se vai producir e eu desexo, vivamente, que se produza na persoa de Xosé Manuel Vázquez, como que vos veixo. Muchísimas. Asimismo, quería vos pedir disculpas polo estado lamentable no que se atopa este establecemento. Entendemos que non é un lugar digno para facer ningún tipo de acto e quero que saibades que non é unha situación illada, nin é que estes últimos días tivéramos algún tipo de problema coa limpeza. É a situación habitual e é o trato que está dando o señor alcalde aos nenos no noso concello que veñen facer patinaxe aquí e que as nais levan meses e meses pedindo que se lles limpe o recinto. Vos que estades nas gradas, sobre todo, podedes comprobar que é un recinto que non merece que os nosos nenos sexan tratados así. Polo demais, agradecervos a todos a vosa presenza e quero que saibades que o Bloque Nacionalista Galego conta con vos, con todos e cada un de vos, para que a partir do día 22 sexades parte conformante do novo goberno do Concello de Coristanco. Nos apostamos porque desde o Concello, de unha vez por todas, se abran as portas do Concello e todos vos sexades membros dese Concello como se realmente foses concelleiros da Corporación Municipal. Queremos, a partir do día 22, poñer a Coristanco en marcha, porque Coristanco é un concello, vos sabedes o mellor que min, que está absolutamente estancado. Por poñervos un exemplo, cando o señor Plagro entrou no goberno, Coristanco contaba con 10.600 habitantes. Agora mesmo, 20 anos despois, Coristanco apenas chega aos 7.000. Pensade que son 4.000 persoas, 4.000 veciños que tiveron que abandonar a súa casa, obligados, buscando emprego, buscando servicios, e son 4.000 veciños que deixaron a súa parte da súa familia no noso concello. E pensade que é unha traxedia aqueles que se foron, é unha traxedia para os que se quedaron, pero pensade que é un tema que nos atalla a todos, porque hoxe Coristanco é 4.000 persoas máis pobres. Coristanco ten 4.000 persoas que non están comprando no comercio de Coristanco, que non están facendo gasto no comercio de Coristanco, que non están dando riqueza en Coristanco. Os vecinos de Coristanco, todos vos,
perdestes ese valor, perdestes esa riqueza. Pensade que é un conocimiento general e non só daqueles que por desgracia tiveron que marchar. E sabemos que o ciclo Tágara rematou, sabedlo vos, e invitámonos a construir unha nova alternativa. Nunca, como hasta ahora, os veciños do Coristanco tuvestes o vosso futuro nas vosas mãos. Depende da vosa decisión que o día 22 Coristanco tome un novo rumo e sexa capaz de remontar a situación na que se atopa. Garantídovos que cumpliremos o noso papel e garantídovos tamén que coa vosa porta o noso traballo Coristanco vai ter un gran futuro. Moitas gracias a todos.